Esta mañá, usuarios do Centro Médico de Muimenta e persoas que se solidarizaron con eles, convocados pola Asamblea Veciñal deste Concello da Terracha, concentráronse diante do edificio administrativo da Xunta de Galicia en Lugo para exixirlle á Consellería de Sanidade que cubra as baixas dos médicos, tanto por baixas laborais como nos períodos de lecer, pois do contrario afirman que reduciránse considerablemente as horas de consulta. No manifesto que repartiron durante a concentración, os componentes da Asamblea explicaban que para eles é inadmisible esta decisión e exixen o normal funcionamento do centro médico cunha atención sanitaria digna e de calidade, conscientes de que a sanidade é un servizo básico indispensable á hora de manter a poboación no rural.